As comarcas do Barbanza e Bergantiño son os enclaves nos que se desenvolve estes días Saudade, un evento promovido pola área de turismo da Deputación da Coruña que busca poñer en valor os produtos da nosa gastronomía. A mellor maneira de enxalzar as súas bondades é coñecer os seus procesos produtivos, da man de quen con tanto mimo extrae o mellor da nosa terra e do noso mar para levalo ata os nosos padais. É un paseño máis desa campaña que levamos traballando 2 anos, que se chama A Paisaxe que Sabe, e xustamente eu creo que saudade é unha maneira de celebrar esa paisaxe. Bueno, saudade, que ademais é un termo que se refira á evocación. Neste evento, durante estes días, o que estamos de alguna maneira é agradecendo ás persoas que nos trouxeron hasta aquí, cando isto aínda non era cool, nin todo isto da gastronomía era algo de moda. Había moita xente producindo alimentos con moito esforzo, con moito compromiso coa terra, trouxeronse hasta aquí. Saudade tamén celebra o momento actual da nosa gastronomía, do noso sector que recolle os chefs e os cociñeros e cociñeras da provincia, pero tamén celebra o bo momento da produción de alimentos, de moita xente incorporándose á produción de alimentos no medio rural, moita xente xoven, con alto compromiso co territorio. E, por outra banda, tamén queremos reflexionar, e por iso tamén é un dos motivos que teremos aos chefs máis representativos do Estado a falar de sustentabilidade, futuro, do que temos que facer ben ou que temos que mellorar para que este momento actual non sexa unha cuestión pasaxeira e o cambio climático non nos afecte dunha maneira extraordinaria que non poidamos reaccionar como debemos de cara ao futuro. Para dar a coñecer os nosos produtos ao resto do territorio nacional, Saudade válese de 13 recoñecidos cociñeiros que reúnen un total de 20 estrelas Michelin. Son 13, en total suman máis de 20 estrelas Michelin, creo que forma parte do ecosistema máis representativo de cociñeiros do Estado. E a pesar de que aquí os cociñeiros son realmente onde está o foco e no que todo o mundo se fixa, se son televisivos mellor aínda, isto non deixa de ser un evento de produtores, onde o protagonismo ten o produto, onde o protagonismo a Deputación da Coruña busca o aí, onde poidamos dar oportunidades de abrir mercado a xente, sobre todo as pequenas e medianas empresas que están sacando á rúa produtos dunha delicadeza e dunha exquisitez do máis vanguardista a nivel mundial, e creemos que teñen que ter a oportunidade de entrar nas grandes cociñas, nos grandes restaurantes, e aí é o obxectivo final do evento, non? Que é un evento que efectivamente trae xente moi representativa do mundo da cociña, pero non sempre intentamos pechar esa cadea de valor, e o que intentamos é que se coñeza o noso produto, porque grazas a ter un produto dunha calidade extraordinaria tamén somos capaces de ter unha gastronomía contrastada de calidade tamén extraordinaria a nivel internacional. A Delegación de Chefs tivo ocasión de coñecer o proceso de elaboración dos viños da adega pobrense Entre os Ríos, primeira parada do seu periplo polo Barbanza, e da terra ao mar cunha saída en barco para visitar unha batea e afondar no proceso de cultivo do mexillón, para finalizar cunha visita á lonxa de Ribeira. O que se trata é que eles que se acerquen aos procesos, aos produtores, e que sepan como se produce aquí. Creo que, se me equivoco, ahora é unha bodega, despois temos unha batea, que algúns deles xa conocen, pero vamos a falar tamén, creo que mañá, sobre a terra, a horta, que creo que sempre digo que é a gran desconocida sempre de Galicia, sabes, a gran tapada. Todo mundo fala do mar, fala do marisco, do peixe, fala da carne e tal, pero casi nadie da horta. Creo que é importantísimo que descubran tamén aquí unhas mellores hortas posiblemente de toda España, seguro. Tras o seu paso polo Barbanza, Saudade trasladarase ata Coristanco, nunha xornada dedicada á exaltación dos produtos do campo e o seu papel na gastronomía contemporánea. Buscábamos ter unha zona de costa e unha zona de interior. Nós sempre buscamos distribuir e darlle foco a todo o territorio da provincia. Evidentemente, dentro da estrategia que estamos traballando, isto non é únicamente gastronomía, é tamén buscar que eso que chamamos os que traballamos en turismo, xestionar fluxos, evitar aglomeracións en puntos concretos, eso que
que loitar contra a masificación e contra a turistificación tamén teña a súa parte de importancia en todo isto, non? Nós o que estamos intentando dar a coñecer unha provincia que ten casi 8.000 km² de superficie e sinceramente nós creemos que todos eses kilómetros cuadrados están cheos de experiencias e oportunidades turísticas. Case todas teñen un lado gastronómico seguro, porque somos un territorio moi productivo que ademais dunha superficie de 8.000 km², ten nada menos que 956 km de costa. Polo tanto, o que estamos é animando tamén a través de eventos como estos en que a xente coñeza o territorio da provincia da Coruña, que non se limite a aquelo que ten únicamente ao mellor máis trascendencia mediática ou que é máis coñecido, senón que se atreva a coñecer o resto da provincia. Eu creo que Barbanza é un territorio absolutamente fermoso para facer turismo, pero tamén temos un evento de interior nun concello para nada turístico como é Coristanco, que vai a ser unha sorpresa para moita xente, porque a mí gusta decir que vivimos nun paraíso, non o digo simplemente como un fala barato, digo porque realmente creo que vivimos nun paraíso que hai que ter ganas de coñecer, que hai que saber coñecer, que hai que respetar, pero donde un se pode atopar ou unha se pode atopar experiencias turísticas de primeiro nivel. O programa inclúe tamén un encontro con produtores locais da provincia que participarán en diversas mesas de debate.